que aínda non coñezo e vou descubrir mañá. Non, a ver, eu por tradición familiar, as miñas aboas, unha era de Vilanova de Arousa e outra de Noia, entón tiro as empanadas da costa de millo, a empanada de berberechos e millo, por exemplo, podería ser unha, pero se me preguntas dentro de 10 minutos vai ser outra. Eu, si pode ser, con cuncha, porque para min esa é a gran aportación técnica da cociña galega. Si o pensas, a xente escandalízase, non? Cando ve, incómoda, bueno, tamén é incómodo comer unhas gambas, unhas chuletiñas de año, as comemos sin problema, non? Ou comer unhas aceitunas, non temos problema en botar a man. E se o pensas, o feito de implicar esa pequena incomodidade na elaboración permite que a masa, aparte de estar cocéndose desde fora, este hidratándose desde dentro, co xugo do marisco, dos berberechos, Mm. co cal consigues dúas texturas e consigues ao tempo que o marisco non se reseque, non? Entón, isto que foi froito da necesidade, para min é unha aportación técnica, é unha doble cocción que non coñezo noutras culturas nas que hai, pois, bueno, a tradición panadeira e que me parece fascinante.